Atención, as seguintes imaxes poden danar a sensibilidade do espectador. Recoméndase discreción. Temos por obxectivo descubrir a causa e a motivación da morte do irmá de Peppa Pig. Empezamos cos aspectos máis teóricos, analizando osos e mostras de sangue, asentando as bases da nosa chalada investigación. A hora de realizar a necropsia. E necropsia que é? Necropsia, exame visual e químico dos órganos dun cadáver para determinar as causas da morte. Como estaba a dicir, tivemos que protexernos axeitadamente ante os riscos biolóxicos, químicos e físicos aos que nos vimos expostos. Vimos que as súas articulacións se encontraban agrandadas. Ao abrir a súa cavidade torácica, observamos diferentes anomalías nos seus pulmóns que se encontraban adheridas a esta, é dicir, pleuritis, dificultando a súa respiración. Tiña unha neumonía purulenta en estado avanzado. O sacrificamento era inevitable. Queremos agradecer por parte de Lucía, Noelia, Emma, Andrea, Narciso e Irene o apoio recibido por parte da Universidade e dos nosos tutores.